Acompañada do alcalde Adolfo Muiños, a titular de Vivenda visitou esta mañá un dos dous bloques das antigas vivendas dos mestres, que veñen de ser rehabilitadas grazas a unha achega de preto dos 250.000 euros da Xunta para destinalo a alugueiro social, daquelas familias do municipio en situación de emerxencia. Durante a visita, Ángeles Vázquez destacou o resultado da actuación, que permitiu rehabilitar 8 vivendas. Esta é unha liña de axudas que temos dentro da Xunta de Galicia a través do Instituto Galego da Vivenda e do Solo, que comezou no ano 2017, que tivo moi boa acollida entre todos os concellos e que o resultado é que en todo Galicia temos 125 vivendas antiguas de mestres xa rehabilitadas. Unhas pois a piques de ser ocupadas, como é o caso de Rianxo, e outras pois xa ocupadas pois, polas familias, non? Familias que terán que facer menos esforzos á hora de un aluguer e que han de ter que cumprir unha serie de requisitos. Dende o Goberno Municipal agradeceron o financiamento da Xunta, que permitiu poder desenvolver a actuación e dar resposta así a unha bella demanda do Concello. Eu estou tremendamente satisfeito da colaboración que a Consellería tivo desde un primeiro momento para financiar as vivendas de Rianxo, que tomou desde un primeiro momento estas vivendas tremendamente céntricas e por un volumen incluso importante, que é difícil ás veces encontrar concellos que teñan tal número de vivendas dispoñíveis e postas a disposición pois, do público e da veciñanza. Non? E a Consellería roupou desde un primeiro momento este proxecto aquí, polo que estou pois, moi satisfeito da presenza da Conselleira e evidentemente de poder ver e visualizar o que é unha realidade. A intención do Executivo rianxeiro é poder dar cobertura a todos os demandantes de cara ao vindeiro ano, unha vez aprobado en pleno o regulamento de uso do espazo, un trámite que confían poida realizarse antes de finais deste ano. Servizos Sociais xa ten moi adiantado unha orde de como se van posibilitar o acceso a estas vivendas, de acordo cos baremos que xa a propia Consellería estableceu na propia orden, e espero que sexa unha realidade que se ocupen pois, o máis axiña posible, pero pasará despois de que podamos ter o equipamento básico, ese mobiliario que entendemos é fundamental para entrar a vivir nelas.